Chicas! Como podedes ver, hoxe non estamos nin en Cariño, nin en Compostela, estamos por Vimianzo, porque viñemos vivir ao Asalto Castelo. Así que, con este pequeno blog de YouTube, imos vivir a experiencia e ídela vivir con nós tamén. E que mellor maneira de comezar a nosa visita por Vimianzo, non? Que por o mercado municipal, claro. Ai, Mónica, saúda. Aí estamos. Onde imos, Lucía? Queres comentarnos? Onde imos agora? Pois agora estábamos dando unha volta pola vila e empezaremos unha ruta pola Costa da Morte porque estes señores non conocen nada da Costa da Morte e iremos á zona de Camariñas e despois Carnota. Así Pois que imos listo. vendo. As paredes creando teorías. Temos nova incorporación no grupo, Onde estamos, Laura? Coméntanos. O mirador Fronado Sapo Aquí estamos. pertenece, mira que vistas. Claro, que Laura é de Camariñas. Está aquí, bueno. Entrada. Parada para petiscar. Dale fuerte, claro, sin que escorra por él. Convencida. ¡Oh! Ahora visto. Un pequeno adidente. Oh no, chica. Era veciño pañuelo. Pequeno espazo publicitario para dicir que merquedes, arte local e sobre todo sede de Laura Marte, Eso que ves aí, esa nave blanca, é a fábrica de conservas de Camariñas. Ese é o faro da Pédola. Eso está, futuro. veño correndo que imos de camiño ao faro, mais quería facer esta parada para ensinar isto que é unha figura pois honrando a danza de arcos, non, aquí de Camariñas, que, pois non o sabíades, efectivamente naceu en Cariño. O que pasa que en Cariño non temos nada disto. Entón, nada, eso era para comentar esta pequena situación, non? Non temos nada en Cariño que sexa honorífica da danza de arcos. Este é o mirador alto da vela, que simula os palillos que se poñen na almohada ao palillar. Pois nada, aí está Lucía. Tendente, aí, non sabemos por onde vai. Está mirando porque pensa que pinchamos unha roda. Eu creo que efectivamente é xestión. Sí. O que pasa é que houve un peto que non sabemos o que foi, non? Aí está pinchada, ben. Me cago na dos. Cerramos. Imos voar! Imos voar! Bueno, encontrámonos ante o Faro Vilán, que é o faro eléctrico máis antigo de toda España, que se construiu no 1896 en consecuencia de cando fundiu o barco Serpent, que era un buque inglés, que, bueno, morreron 170 e pico personas, e, bueno, por iso se chama isto a Costa da Morte, porque aquí houve moitos naufragios, e, bueno, unha das consecuencias foi construir este faro para iluminar todo mellor e que houbera menos. Que chica tan interesante! Que chica tan interesante! Eses peregrins aí, ale, ale. Que persoa manada deles, Unha animada de xente. comendo. E aquele xa lo dicimos, non? Que están ali ao fondo, ¿eh? Eses en unha batalla. Parada para xantar. Este branco. Estupendo, moitas gracias, Elena. Pois moitos biquiños a seguir ben disfrutando do verán, vale? Ai, sí, gracias a vosotros, vale. Vale, pois comentamos que estamos aquí no Ézaro e estaba dicindo que ao final isto ten a súa función, non é crear electricidade. Por iso imos ver a parte da propia fervenza, pois esta fábrica, claro está. ¡Hala! Pues, ahí le vais esa información, ¿no? Es que tiene amigas súper sabias, súper interesantes. Bico de Xado, produto do país. Produto do país. Produto do Todo país esto, total. Dulce de leite, Sí, @Bico de Xado. Nos quere enviar. unhas tablinas. Nos Estamos aceptamos ya. totalmente convencidos. Pequena parada para ver o Hórreo de Carnota. Pois aquí estamos, que parece ser que é un dos máis grandes de toda Galicia e ten, dixamos, creo que sobre 22 pés, se contamos ben.
é alrededor de 35 metros de longo. E está cerquiña do río de Lira, que tamén máis ou menos é de características semellantes. Perfecto. Anda. E aquí estamos no outro, non? Aquí estamos. Cal vos gusta máis? Deixade nos comentarios. Exacto. E xa estamos na cama, chicas. Teño aquí efectivamente o meu pequeno gorro xa posto, non? Pois nada. Xa nos despedimos de Laura, porque ela ten as festas da Ponte. Ela decidiu ser equipa Ponte, equipa Camariñas, e nós somos equipo Vivianzo. Entón, pois nada. ¡Arriba! Así que nada, chicas. Ale, mañana xa comezo que o asalto en plan... O real. Claro, os días grandes, non pois nada. Ale. Tama ya. Bo día, chicas. Necesito que vexades o meu conxunto. Atentas. Mapa de Galiza, aí está, non? Aquí abaixo, non sei por qué. Non temos moi claro porque está efectivamente todo ao revés. Con Campo dos Aguillones de Ortiguera. Onda. No, Castelo. Tapado o Castelo de Vivianzo, que mañá pois sufrirá uns pequenos altercados, non? Pois nada, aquí vemos que está en proceso de feito de construcción a zona dos concertos. Aí vemos o palco máis grande, despois o palquiño pequeno onde se fai a representación teatral e despois seguiríamos todo por aquí, subimos para saltar o castelo, claro que sí. Claro que sí, efectivamente. Que se prepara o castelo, non? Vamos. E agora, despois desta visita ao castelo, na que gravei esa introducción do vídeo que xa vistes ao principio, aquí estamos, non? Aquí a orde cronolóxica, pois non a respectamos moito, pois... Pero había que empezar aquí. Claro. Entón, pois nada, agora nos seguimos e... Pois ahora daremos a volta pola vila, non? E quizáis comprar algo de merchandising, se queredes. Claro, efectivamente, pois nada. Ale, seguimos. Pequena parada para xantar, non? E agora, despois xa de xantar, fomos mirar a desatapábamos as camisetas para pois ter un recordo ou para poñelas hoxe pola noite e o posto pois estaba fechado, así que nada, habrá de comprar as mañá. E despois deste cambio de conxunto, porque pensei que vir de leopardo era un pouco excesivo demais, estamos agora cos pinchos irmandiños. Aí estamos. E agora sí que sí, imos pros concertos do Salto Castelo. Chicas, efectivamente, a miña camisa non sobreviviu a un pogo. Cousas da vida, non, cousas da vida, aquí estamos, en fin. Tai-dai. Moitas vidas fican sanos para él. Mari Carmen, tu hijo está en la acera, bueno, marchamos chicas, anda para allá. Buen día chicas, agora sí que sí, vestidas para a ocasión, aí estamos. Vimos a sesión Bermú. Pois agora imos ver a famosa representación teatral que discurre toda a historia de Vimianzo do Castelo, basicamente. Moi recomendable non por nada, senón porque eu participei e ahora ides disfrutar e ver a real historia. Perfecto. A familia do bispo tivo tan pouca vergonza que quiso roubar o tesouro da igrexa, pero non fomos máis rápidos. En menos de 24 horas tiñamos preparada a guerra contra os Fonseca, que se encerraron na propia catedral. Boa tarde, Vimianzo!
E agora, despois deste cambio de roupa, porque xa non aguantábamos máis, e sino a camiseta. E sino por detrás, ti. E sino por detrás. Aí está, Ahí estamos. Asalto. Esa diva. Aí está. Esa diva. Pois imos agora, efectivamente, pros concertos. Y a las estrellas del cielo les cuento todas mis penas, preguntarles mis secretos cuando te fijes en ella. Proclamar este territorio libre de corona castellana. ¡A revolta siga viva! E a imaxe, como é que se debe de nós? Esta horda excelente que nos evidencia inseguridade, é falta de poder, é que non pode ser, hai que votar. ¡No nos iremos! ¡Agalmamos a vosa rendición a exilio! E ata aquí, chicas, este vlog do asalto ao castelo, que a verdade é que o final é un pouco raro porque o pasamos tan ben e había tantos estímulos que non estiven pendente de gravar e só de desfrutar. Entón, pois nada, chicas, vémonos na seguinte. Chao, chao.